Manuel criouse entre as vacas e os montes de Ponte Caldelas, aínda que naceu en Lisboa. Chegou a ser a quinta fortuna do mundo, quedou orfo da súa nai con só un ano e mandárono para Galicia coas súas tías. Manuel Cordo Boullosa nacera no barrio do Xiado. Era o cuarto fillo de dous galegos da parroquia de Caritel, en Ponte Caldelas. Tras finalizar os seus primeiros estudos nunha escola que na actualidade leva o seu nome, regresou á capital de Portugal. Con 15 anos xa estaba traballando no negocio familiar, a venda de carbón e de garrafas de queroseno. Pasou 3 anos nun sanatorio de Suiza curando unha tuberculose e aprendendo idiomas. Aí empezou todo. Fundou a empresa petrolífera Sonab, que na actualidade coñecemos co nome de Galp. Chegou a ter contactos co golpista Francisco Franco en 1936 e hai autores que aseguran que a través da empresa estadounidense Texaco, Manuel vendeu petróleo ás tropas insurrectas en España. Expandiuse por África e ampliou os negocios, banca, turismo, sector vinícola, editorial. En Lisboa adquiriu a mítica libraría Bertrán. Nunca deixou Galicia atrás, axudou as familias de Caritel, onde tamén construiu unha escola e restaurou a igrexa. Cando lle lembraron que era portugués, respondeu que sí, pero mentres Galicia non fora un estado independente. Empezou de cero con 69 anos no Brasil, despois de sair de Portugal, tras a Revolución dos Carabeis, pola súa boa relación co réxime ditatorial do Estado Novo. No Brasil fundou a Sociedade Agropecuaria Caritel e comprou o Banco Pinto de Magalhães. En 1987 regresou a Portugal e regaloulle á Asociación Xuventude de Galicia un palacete que na actualidade alberga o Centro Galego de Lisboa. Morreu en Cascais no ano 2000 á idade de 94 anos.